Os cabezudos comezaron a danzar polas rúas de Sanxenxo nas festas do ano 82. Daquela decidiron incorporalos para animar un chisco máis os festexos. Como por aquel entón había moitas ansias, pero poucos cartos, o que decidiron foi pedirllos ao Concello de Pontevedra. Que era unha atracción máis para as festas. E claro, nós non tiñamos capacidade económica, e daquela había comisión de festas, non tiñamos capacidade económica para mercalos, e conseguentemente tiñamos algunha relación con o Concello de Pontevedra, de amizade, e nos prestaron. Naquele momento foi un impacto tamén na vila. O desembarco dos cabezudos gustou aos sanxenxinos ata acabar converténdose noutro reclamo máis da festa, ata que a comezos dos 90 deixaron de sair á rúa. Agora, tanto tempo despois, o Concello fíxose cos cabezudos e restaurounos, e todo para recuperar para a vila un atractivo que xa forma parte do ADN da localidade. É unha tradición, eu de pequeniño recordo os cabezudos nas procesións e nas festas, e bueno, creemos que é digno de recuperar. E unha vez recuperados, aqueles que os implantaron na vila amósanse máis que encantados. É moi agradable, sobre todo para os nenos, que disfruten de que os conezan, vamos. Así que xa o saben, se sobran as razóns para visitar Sanxenxo e gozar das súas festas, agora temos que engadir outra máis, os desfiles dos cabezudos que animarán a localidade durante os vindeiros días.